como cada año y en esta ocasión con la ausencia de los representantes de Democracia Ourensana, la corporación municipal dejó a un lado sus diferencias políticas para pronunciar un mismo mensaje. Este é un día para recordar a todas as mulleres asesinadas durante o último ano. É un día para reivindicar tamén, un día para decir que se poñan todos os medios necesarios para facer frente a esta situación, para poder respostar de forma adecuada ás necesidades destas mulleres. El acto contó además con la participación del colectivo Marea Laranxa, que leyó su propio manifiesto. Queremos facer un chamamento á responsabilidade de todos os responsables públicos, sobre todo os aquí presentes, para que xuntos, de unha vez por todas, demostren o seu compromiso coas políticas de igualdade e contra a violencia machista. Somos conscientes de que a situación actual é difícil, é moi complicada, pero creemos que é necesario priorizar e antepor esas políticas centradas nas persoas.